concentración é debido a que tras varias reunións do comité ca empresa para tratar de acordar o exceso de xornada que se fai ao cierre na limpeza e a hora de recoller as seccións atendendo ao público e despois de dúas reunións que a inspección de traballo a empresa saltou xa a torera ao acordado. Entón, estamos tratando de que a empresa sea capaz de incorporar ese exceso que se fai dentro da xornada laboral. Eles din que non, que hai un horario, de feito coincide o horario de cierre co horario de recollida e de salida da xente, o cual a inspección de traballo dixo que non era asumible e que terían que corregir os horarios para incorporalo como traballo efectivo. Que será sempre...